Boa tarde a todos e a todas. Vamos dar comezo a esta sesión ordinaria do Pleno do Concello de Vilalba, correspondente ao mes de xullo, que por ser festivo o xoves día 25, pois pasámolo por común acordo de todos os grupos a hoxe día 1 de agosto. O punto primeiro desta orde do día é a aprobación das actas das sesións anteriores, ordinaria do 30 de maio e extraordinaria do 14 de xuño. Non sei se algún voceiro quere intervir neste punto. Entendemos entón aprobadas por unanimidade, pero bueno, procedemos a votar. Votos a favor? Pasamos, pois, ao punto número 2 da orde do día. A aprobación se procede do ditame da Comisión do Pleno sobre a creación da Comisión Informativa Especial de Honras, Distincións e Memoria Democrática. Teñen todos os concelleiros á súa disposición a proposta que se fai, que é a creación dunha comisión informativa, que non é máis que un órgano complementario da organización municipal que ten por obxecto fomentar a participación de todos os grupos con funcións de estudio, informe e consulta dos asuntos que posteriormente serán obxecto de debate polo Pleno. No caso concreto desta comisión ten por obxecto, pois, como digo, o estudio previa a deliberación por o Pleno das materias de honras e distincións e de memoria democrática. Cada vez que unha asociación ou organización de outro tipo solicita a concesión de algunha honra ou distinción, temos previsto no Pleno, no regulamento, que así sexa, pois isto vai a permitir que o propio propoñente desa honra ou distinción poda ter voz para explicar ante os distintos grupos as motivacións que o levaron pois a propoñer esta honra ou distinción. E por outro lado, pois temos dúas leis que son a Lei 52/2007 de Memoria Histórica e a Lei 20/2022 de Memoria Democrática, que son de obrigado cumprimento e que obrigan a revisar honras e distincións otorgadas durante a Guerra Civil e a dictadura franquista. Como xa se debatiu neste pleno en sesións anteriores, a idea é que nesta comisión se podan adiantar os traballos acompañados de persoas con unha traxectoria e unha solvencia que acompañen a corporación no estudio destas materias e, por tanto, esta é a proposta que se trae. A comisión, como todas as comisións informativas que se crearon na sesión constitutiva da corporación, estarán presididas por a alcaldesa e terán un integrante de cada grupo máis un integrante máis por cada grupo que teña 4 ou máis representantes. Dado que é unha comisión informativa, non ten capacidade resolutoria nin executiva, pois calquera dos asuntos que se trate deberá ser resolto posteriormente por o órgano correspondente, neste caso o Pleno. Non sei se algún dos grupos quere intervir neste punto. Ola, boas tardes a todos e a todas. Simplemente unha aclaración no tema da representatividade desta comisión informativa. O Partido Socialista, nese caso, que tería 2 a alcaldesa ou 2 coa alcaldesa? 2 coa alcaldesa. 2 coa alcaldesa. Como temos no resto de comisións. Claro, entonces, aquí non vemos un reparto suficientemente xusto, porque estamos a falar de que o Bloque Nacionalista Galego ten un, Vilalba Aberta ten outro, o Partido Socialista ten 2, máis a alcaldesa, que estamos falando de 3, co cual o equipo de goberno, que son 8 concelleiros, teñen 4 representantes, e o Partido Popular, que ten 8 concelleiros, ten 2 representantes. Que efectivamente non me parece moi democrático, non? 4 contra 2. Por iso comentaba na comisión informativa do Pleno que nos preferiríamos que houvese un representante de cada grupo político. E que ese representante de cada grupo político tuvera os votos que teñen según o número de concelleiros que há no Pleno. Nada máis. Bénega. Nós estamos conformes co reparto tal e como manifestamos xa no seu día na comisión.
Ben, boa tarde a todos e a todas. Nós, lóxicamente, tamén concordamos con esta proposta que hoxe se trae a sesión plenaria. É evidente, son cuestións de consenso. Citando o exemplo que sempre cito cando debatimos isto aquí ou nos medios de comunicación, ninguén entendería que se puxera en dúbida a aplicación, por exemplo, da Lei do Solo de Galicia, non? Pois ninguén pode poñer en dúbida a aplicación da Lei de Memoria Democrática ou Lei de Memoria Histórica. A legislación está para cumplila e iso é o que vai facer o Concello de Vilalba. Dando resposta pois á aclaración que solicitaba o Partido Popular, non tería moito sentido que o resto de comisións informativas teñan unha composición e esta comisión informativa teña unha composición distinta. E dado que a finalidade pois é, como digo, tratar asuntos que despois teñen que ser resoltos por outro órgano, non se está conculcando en ningún caso pois as maiorías deste pleno e, por tanto, pois vamos a deixar a proposta tal e como está e vamos a sometela a votación. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda, pois, aprobado este punto cos votos a favor do Partido Socialista, Vilalba Berta e o Bloque Nacionalista Galego. Pasamos ao punto terceiro, que é a aprobación se procede do ditame da Comisión ao Pleno para proceder á modificación das bases de execución do Orzamento 2024 co gallo de incluir novas subvencións nominativas. Neste punto, o que se trata é de plasmar e facer realidade pois as subvencións nominativas das festas das parroquias que inicialmente non foron incluídas no orzamento, posteriormente firmouse un convenio de colaboración coa Deputación Provincial, pero para poder materializalas temos que incluílas dentro da relación de subvencións nominativas do orzamento. A proposta que se trae é de incluir todas as festas das parroquias, a excepción da parroquia de Xoiván, porque non ten constituída a asociación e nos manifestou que non van a facer a festa, e vanse e incorpóranse, bueno, xa estaban, pero incrementaselles a cantidad ás comisións interparroquias de Nete, Ladra e Noche, a asociación entre aldeas de Torre Alba, Boizán e Insua. Así, pois, todas as subvencións nominativas das festas terán un importe de 1.200 euros. Non sei se algún grupo quere intervir neste punto. Boa tarde a todas e todos. Neste punto, nos referente ás subvencións das festas, dicir que esta foi unha das reivindicacións do Partido Popular naquel pleno no que se aprobaron os orzamentos. Polo tanto, agora que se lles vai devolver ás parroquias aquilo que lles correspondía inicialmente, pois nós imos votar a favor. O que sí que nos parece un pouco curioso é que ata na propia proposta de resolución parece que se ensalza a figura da alcaldesa, que o compromiso da alcaldesa, gracias á alcaldesa. Bueno, quedounos claro, pero parecenos un pouco excesivo, non? E con isto quedanos claro o mensaxe político que pretenden trasladar. Que Vilalba Berta foi quen lles quitou as subvencións ás parroquias, é dicir, os malos, e que o Partido Socialista son os bos da película. Quedounos clarísimo. Pero si lles teño que dicir unha cousa, señores de Vilalba Berta, que esperaban? Que esperaban? Dígollelo con todo o respeto do mundo, pero tomáronlles o pelo unha vez máis. Vostedes teñen un pacto de goberno, un pacto que é totalmente lícito, pero que non se pode pretender estar nun goberno a toda costa. Vostede, concretamente, señor Renda, negociou ser o primeiro tenente da alcaldesa, pois coa mesma insistencia tiña que haber negociado o das parroquias, que non quedaran sen a súa subvención. Porque ten este problema coas parroquias, teno coas festas de San Ramón e Santa María, que, por certo, caeulle un marrón á comisión, e teno con outras áreas. E mentres todo isto quedou no aire, aseguraron os seus postos de goberno na corporación. E coa súa conformidade, aprobaron uns orzamentos que vaciaron as partidas de cultura. E hoxe estamos aprobando este punto aquí porque no seu día algo fixeron mal. E se non, houberano pensado antes de firmar os orzamentos que lle firmaron o Partido Socialista. Houberano negociado igual que negociaron os seus postos no goberno. E para rematar, permítame que lles diga, por encima de todo pacto de goberno, que como lles dicía é totalmente lícito, teñen que estar os intereses dos vilalbeses e das vilalbesas. Nada máis. Benega.
O noso voto vai ser favorable neste punto porque ademais foi unha reivindicación que plantexamos no seu momento, por lo tanto non hai moito máis que dicir. Miraba aberta. Ben, señora López, xa votaba de menos neste pleno. Outro día falamos de matemáticas e falamos de como podía ser posible que nun concello no cal a nivel de ingresos leva entrando prácticamente o mesmo nos últimos 20 anos se pode facer oco orzamentario á renovación de 2 contratos fundamentais, e se sí, para os veciños e as veciñas como o de recollida de lixo e limpeza viaria e o do SAF. É a cuadratura do círculo, se entra o mesmo, pero teñen que sair prácticamente 3 millóns de euros máis a ver como diaños facemos para cadralo. Vostede aquí fixo referencia, e teño yo repetido en moitas ocasións, os orzamentos derrochadores recortadores, que sigue sendo, como yo dixen outro día, tamén a cuadratura do círculo, non é incompatible unha afirmación coa outra. E ten vostede que saber, e se non o sabe, pois aquí yo digo como voceiro de Vilalba Aberta, que toda canta negociación emprendemos cos nosos socios de goberno do Partido Socialista vai pivotada por ter clarísimo que os intereses dos veciños e as veciñas son o fundamental. Neste senso, para cadrar as contas a nivel orzamentario, pero non Vilalba Aberta nin o Partido Socialista, senón como goberno, como concello, en equipo, tiñamos que suprimir a presencia orzamentaria desa partida, porque se non quitábamos iso, tiñamos que quitar outra cuestión, calquera outra das cuestións que entendo vostede estará de acordo comigo da súa suma importancia. Neste senso, había unha posibilidade, que foi a posibilidade que explorou neste caso a alcaldía, que era de chegar a un acordo ca Deputación Provincial para que nós puidéramos facer oco a ese diñeiro que necesitábamos no orzamento e fora o ente provincial o que subvencionara esta tamén necesaria aportación. Hoxe é un día importante e feliz, estou seguro, para moitos veciños e veciñas das parroquias, e neste senso como goberno e como voceiro de Vilalba Aberta, pois moi orgulloso de que puidéramos cumprir con iso que dicíamos naquel pleno, non cumprir cos veciños e veciñas que poñen o seu traballo e poñen o seu esforzo para que tamén no rural haxa uns bons festexos. E no que ten que ver co San Ramón, máis do mesmo, vostede me dirá como entrando os mesmos prácticamente 12 millóns de euros nos últimos anos, nosotros vamos investir nas festas de San Ramón o que non temos. Gobernar, dixeno na oposición e digo agora dende esta posición, é establecer prioridades. Nós temos moi claras as nosas, e neste senso, hoxe, como antes dicía, non é un día importante que nos debera encher de orgullo a todas e a todos. Ben, a min gustaríame pedirlle aos distintos voceiros que cando interveñan nos puntos se ciñan o punto sobre o que estamos tratando, o pacto de goberno e outros temas accesorios, entendo que non teñen relación con este punto que estamos a tratar. Despois non digan pois, que non lles deixo falar, etc. etc. Quero dicir, pareceme ben que falen sobre este punto e poden decir todo o que queiran, pero outras consideracións accesorias, pois creo que se empezamos a divagar sobre eso en todos os puntos, pois as sesións plenarias ao final convírtense en sesións de horas que non aportan nada aos veciños e veciñas. Entendo este punto, pois que está suficientemente debatido, xa os distintos grupos expresaron a súa postura e vamos a proceder á votación. Votos a favor? Aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 4, que a aprobación se procede do ditame da Comisión ao Pleno relativo ao expediente de modificación de créditos 38-2024. Neste caso, tráese unha modificación de crédito para contar co crédito suficiente para levar a cabo a obra do punto de atención á infancia, que, como saben, pois é froito dunha subvención que solicitou esta Administración á Xunta de Galicia e que nos foi concedido. A modificación é por importe de 31.911,49 euros e que vai con cargo a unha partida que estaba consignada para un convenio de colaboración coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil, que hai unha parte que non se vai a executar este ano. Por tanto, dado que é unha cuestión de trámite e que todos os grupos poden estar a favor de que se faiga esta obra, pois pido que expresen as súas posturas sobre este punto. Partido Popular? Sí. Bueno, neste punto, nesa comisión informativa que tivemos, pois foi nos comunicado esta baixa dunha partida que non se iba a utilizar
que agora se pretendía pois destinar a complementar esta subvención da Xunta de Galicia para a creación do punto de atención á infancia. No seu momento insistimos na necesidade de aproveitar esta subvención e tamén somos coñecedores das demandas de nais e pais e, polo tanto, imos a apoiar esta medida. O voto do Partido Popular vai ser favorable. Bloque Nacionalista Galego. Sí, o noso voto vai ser favorable tamén a esta proposta. Vilalba Berta. O noso voto será favorable tamén. Ben, pois entendendo que os distintos grupos manifestaron xa o seu posicionamento favorable, procedemos á votación. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto quinto, que a aprobación se procede do ditame da Comisión ao Pleno co gallo de solicitar a declaración de Festa de Interese Turístico de Galicia á Xunta de Galicia da Feira do Capón. Doulle a palabra á concelleira de Feiras para que expoña. Ola, boas tardes a todos e a todas. Aquí, basicamente, o que queremos é solicitar que se declare a Feira do Capón dentro da lista de festas de interese turístico de Galiza. Entendemos que cumple cos requisitos que, bueno, aparece no expediente, ben redactado cunha memoria cumplimentada, pero básanse en antigüedade, singularidade e arraigamento. Entendemos que isto pode ser moi beneficioso para a Feira do Capón, ademais de polas subvencións ás que podemos optar, apareceríamos en listas de turismo a nivel nacional e internacional e, bueno, tamén é un pouco facer valer o noso, que a Feira do Capón leva, pois mira, están documentadas do ano 1838, perdón, cada ano ven moita máis xente, entendemos que tamén é unha maneira de facer valer o noso, que aparece nas listas de festas de interés turístico de Galiza, tal como o Entroido de Verín ou o Bonito de Burela. Partido Popular. Si, boas tardes a todos e a todas. Ben, agradanos esta iniciativa que non ven senón que a continuar que se empezou por parte do goberno anterior no ano 2017 e que, evidentemente, ven a potenciar de algún xeito esa feira, exaltación do produto autóctono e que, como ben dicía a concelleira do Partido Socialista, vai facer de alguna maneira que sea máis conocida a nivel nacional e internacional e, de alguna maneira, tamén o que vai facer é que teñamos máis xente en Vilalba. E gustaríanos tamén que, efectivamente, o mesmo que se toma esta iniciativa, que se continuara con outra feira tamén de importancia ou de renombre, como pode ser a do queixo, e que nesa línea que tamén nosotros evidentemente vamos a apoiar e votar a favor. Bloque Nacionalista. Sí, o noso voto vai ser favorable e, ademais, referíndonos tamén a outra feira, pois o outro día a alcaldesa manifestou que, bueno, nos seguintes plenos intentaría levar este punto da feira do queixo, por lo tanto, parece positivo. Vilalba Berta. Na mesma liña, non? Falouse aquí de poñer en valor o noso, iso é fundamental para o noso crecemento como concello e como vila, e, polo tanto, o noso voto vai ser a favor. Ben, sí, dando un pouco contestación ao que manifestaron os distintos voceiros, Vilalba ten varios embaixadores gastronómicos como o Capón, o queixo de San Simón e tamén o roscón. Tal e como me trasladou a concelleira de Turismo, estáse a traballar tamén para poñer en valor o roscón de Vilalba, pero, bueno, por as características desta solicitude, non é posible facelo para o roscón de Vilalba, porque tería que haber un evento anual con unha serie de anos que non cumplimos ese requisito, pero sí é posible solicitalo para o Capón de Vilalba e para o queixo de San Simón, por unha cuestión administrativa do expediente que hai que facer para este pleno. Só foi posible traer o da feira do Capón, pero como manifestei públicamente, para a seguinte sesión plenaria faremos o mesmo co outro embaixador que é o queixo de San Simón. Agradecendo a postura favorable de todos os grupos, vamos proceder á votación deste punto número 5. Votos a favor.
aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 6 e este punto, dado que non foi sometido á Comisión de Asuntos do Pleno, temos que votar a ratificación da súa inclusión na orde do día. É a proposta relativa aos festivos locais para o ano 2025. Votos a favor de ratificar a inclusión na orde do día? Ben. Pois este é un punto de trámite que se trae todos os anos. Normalmente os festivos locais aquí en Vilalba son o día 31 de agosto e 1 de setembro, coincidindo coas festividades de San Ramón e Santa María. De cara ao ano que ven, pois o San Ramón coincide domingo e, por tanto, pasaríamos ese festivo ao martes de Carnaval, que sería o 4 de marzo. Por tanto, os festivos que se propoñen para o ano 2025 serían o 4 de marzo, martes de Carnaval, e 1 de setembro, festividade de Santa María. Non sei se algún grupo quere intervir neste punto. Pasamos, pois, á votación. Votos a favor. Aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 7. Neste punto temos que votar a urxencia da inclusión na orde do día. É necesaria a maioría absoluta para que seña aceptada esta urxencia. Xa foi trasladado aos distintos grupos, é un proxecto de obra de aforro e eficiencia enerxética para nos vestuarios do pabillón deportivo do pabillón do Insua Bermúdez. Entón, bueno, como os distintos grupos teñen a súa documentación a súa disposición, pois solicitaría o voto favorable para incluílo na orde do día. Votos a favor? En este punto, unha vez votada a inclusión na orde do día, voulle dar a palabra ao concelleiro de Infraestructuras Urbanas para que dé conta deste proxecto. Moi boas tardes. Isto trátase de facer un proxecto no Insua Bermúdez, de facer unha serie de modificacións, sobre todo en determinadas medidas de aforro enerxético, como a aerotermia, e cambiar tamén o que ven sendo unha caldeira de auga e tamén a fachada. Isto ven dado por unha subvención de concurrencia competitiva, como todas as que concede a Xunta de Galicia a Vilalba, como repetimos sempre, estamos pendientes de firmar algún convenio, pois, entonces, estas corresponden por... Non, claro, corresponden por concurrencia competitiva, por senón recorreríamos. Entonces, aquí son en total 54.000 euros, máis os gastos de honorarios do proxecto. Con isto, que se pretende sacar canto antes a licitación esta obra e acometela tamén. Dicir que nós estamos apostando por renovación de instalacións, acabamos de rematar a do pabillón, vai sacar a licitación o que ven sendo o pabellón Mato Vizoso. Hoxe empezaron as obras tamén de climatización da guardería municipal e, polo tanto, todas estas obras se están facendo tamén no campo de fútbol da Madalena, están facendo obras, a maioría delas en base ao plan único e, polo tanto, pedimos a aprobación deste proxecto que, xa digo, ojalá concederan moitas máis axudas das que conceden neste concello. Partido Popular. Bueno, nós puxamos de manifesto nun pleno durante o inverno das deficiencias que había no pabellón Insua Bermúdez. Sendo coñecedores desa problemática, pois, obviamente, imos votar a favor da aprobación deste proxecto. Agradecerlle á Xunta de Galicia unha inversión máis en Vilalba. Esperamos que se leven a cabo estas obras de maneira satisfactoria para mellorar o estado das instalacións. Señor Fernández, díxome que apostaban pola mellora das instalacións e queríalle comentar neste pleno da necesidade das instalacións do Estadio Municipal. Entendo que son as que se están o que me acaba de comentar, que se van a facer as obras. Si me pode contestar. Xa se está facendo, pois se pasa por aquí, realmente está xa facendo, e xa se está facendo. A orde de intervención, digo eu, agora non ten a palabra, fale vostede, cando o señor seu turno contesta. Sí, nada, te iba a preguntar por eso, porque, bueno, están mal estado, entonces si son as que me acaba de comentar que se están facendo. Bloque Nacionalista. Profundo coñecedor da situación dos vestiarios do Insua Bermúdez, polo tanto, que vou a decir sobre isto? O sea, voto favorable. Vilalba Berta. Tamén favorable.
Ben, antes de proseguir co debate deste punto, non sei se quere volver a intervir o concelleiro, gustaríame facer unha reflexión. Este pabillón, pois, a parte do que se vai a facer agora, pois ten outras deficiencias, gustaríanos cambiar a cuberta completa, o importe máximo desta subvención non nos lo permitía facer, o que se vai a facer agora é unha primeira fase, que é o cambio da cuberta na parte correspondente aos vestiarios, vanse a cambiar tamén as ventanas e o sistema de auga quente e calefacción para poñer unha bomba de calor e que os nenos durante o inverno pois poidan usar a instalación en mellores condicións. Respecto ás obras do campo de fútbol, foron xa traídas a este pleno, creo que na sesión anterior, e son pois as obras de cambio dunha cuberta que era un almacén para adaptalo a ximnasio e zona de prensa, e tamén pois as obras da entrada onde está a taquilla, que tiñan como un toldo provisional e se vai a facer unha instalación definitiva. Non sei se hai algunha intervención máis. Unha dúbida. Falou a señora alcaldesa de unha bomba de calor. Tino, tens que dar. Decía que me quedou unha dúbida. Falou a señora alcaldesa dunha bomba de calor nos vestiarios, pero esa bomba de calor solo para auga quente, o sea, non é para calefactar o polideportivo, entendo, non? É unha bomba de calor de aerotermia que vai a permitir, ademais da auga quente sanitaria, pois dar calor ao que é a instalación en sí. Non funcionaría exactamente como unha calefacción por radiador, pero sí permitiría climatizar a zona dos vestuarios e a zona anexa á entrada dos vestuarios, que é normalmente onde, pois, ou cando eu iba a ese colexio, onde se colocaban os mestres de educación física para impartir as instruccións, e a zona que máis utilizaban os nenos. Ben, procedemos, por tanto, á votación deste punto número 7, votos a favor. Aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto número 8. Este punto é a aprobación do ditame da comisión relativo á renuncia dun concelleiro, neste caso a concelleira Patricia Teijeiro. Vámolo deixar para o final, para que ela poida estar presente na votación pois das mocións, e despois, pois unha vez finalicen a sesión plenaria, pois trataremos este punto. Pasamos, por tanto, ao punto número 9, que é a dación de contas das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local dende a última sesión plenaria ordinaria. Teñen todos os concelleiros esta documentación á súa disposición, e pasamos ao punto número 10, moción do Partido Popular co gallo de instar a Deputación Provincial de Lugo ao mantemento e limpeza de vías da súa titularidade. Neste punto, pois, ten a palabra o Partido Popular. Bueno, neste punto a moción xa teñen todos os concelleiros, pero paso a resumila brevemente, non? Esta moción céntrase en dous puntos, unha é a reparación de vías e outra fai referencia á limpeza. Poñemos dous exemplos, aínda que hai algún máis, pero, por exemplo, a estrada de Vilalba a Momán. Esta estrada foi arreglada fai uns anos, pero co paso do tempo pois vaise deteriorando. Hai fochancas e o desgaste nas vías é visible, afecta a varias parroquias deste concello, como Codesido, Tardá, Distriz, Gondeisque e Mourense. E outra delas é a LU 6519, ao seu paso por Santa Valla, que tamén está en mal estado. Somos coñecedores a través de diversas publicacións e vídeos do Partido Socialista de que a Deputación está a realizar arranxos en estradas de titularidade municipal, que consideramos, pois, en principio, unha medida pois positiva, pero creemos que, pois igual que está a arranxar as municipais, que sería importante que arranxara as vías da súa titularidade. E por outra parte está o tema da limpeza, e o tema da limpeza é bastante preocupante, porque a maleza medrou de maneira considerable, especialmente significativo nos cruces, non? Porque a xente chega ao cruce, digamos que se incorpora case á estrada a cegas, e iso pois é bastante perigoso para condutores e ten un risco de accidentes, non? Entonces, o que pedimos ao equipo de goberno pois que faiga unha valoración de todas esas vías para pedilas en conxunto,
e, posteriormente, exixirlle á Deputación o arranxo de todas estas vías, a limpeza das cunetas e cruces e pois que se garanta un mantemento de maneira regular. Creo que é unha medida boa para o noso Concello e, polo tanto, pois desexamos e agardamos a colaboración dos distintos grupos políticos. Partido Socialista. Boa tarde, gracias, alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Benvidos ao Partido Popular a solicitar de outras administracións melloras para as infraestructuras e para as condicións do noso Concello de Vilalba. Non podemos estar máis que de acordo con esta situación. Pero claro, esquecemos outra parte, porque en Vilalba tamén hai outras circunstancias que requiren colaboración de outras administracións. Algunhas o están facendo xa convenios que temos asinado con outras administracións, como pode ser o Goberno do Estado, como pode ser a Diputación Provincial, pero o Goberno da Xunta seguimos sin firmar ningún. Eu sei que non gusta que se rían os concellos, pero seguimos sin firmar ni un solo concello desde o anterior mandato a día de hoxe para ningunha infraestructura no Concello de Vilalba por parte da Xunta, e iso, evidentemente, é unha eiva que notamos moito en falta. Non podemos máis estar de acordo co que dice, efectivamente, é imposible non estar de acordo co que nos dice de mellorar, de rozar, de que as vías de comunicación teñan unha mellor situación para a normal circulación dos vehículos e das persoas tamén, en último caso, tanto de desbroce como de pavimentación. Estamos de acordo. Non vamos a votar en contra, evidentemente, vamos a votar, o noso voto vai ser favorable, pero tamén lle vamos a pedir ao Partido Popular unha engádega a esta moción. Se recordará, incluso o señor Franco se recordará, porque foi aprobado por unanimidade neste pleno en xaneiro deste ano, en sesión plenaria, exixir á Xunta de Galicia o cumprimento do convenio interadministrativo de colaboración asinado co Concello de Vilalba en 28 de xullo de 2005, e onde vai iso relativo á adecuación e transferencia da titularidade das estradas LU 118, LU 119 e LU 126. Creemos que tamén o deben de facer seu esta situación e deben de facer valer diante da Xunta, xa que estamos vostedes teñen, de alguna maneira, línea directa coa Xunta de Galicia, porque non en vano é da súa mesma forza política, da mesma cor político, exixir esta situación. Por lo tanto, pedimos que se incluya esta engádega na moción, e se non a queren engadir, non se preocupe, que vamos a votar a favor igual á súa moción, pero creemos que de xustiza e de boa lógica e de bon entendemento que isto volva a figurar, a ver se a Xunta de Galicia por fin se decide, por menos a dirixirse ao Concello de Vilalba, que desde xaneiro non se decideu neste aspecto, a pesar de que foi aprobado por unanimidade. Vilalba Berta. Vilalba Berta vai ir nunha liña moi parecida manifestada polo voceiro do Partido Socialista. Non concordamos absolutamente co que plantexa o Partido Popular. Os viais municipais, os viais provinciais, os viais de titularidade autonómica teñen pois o seu lóxico desgaste e requiren do seu necesario mantemento. A cuestión da limpeza e correcto mantemento das cunetas tamén é crucial, a cuestión do desbroce, vostede comentou, non hai día que non veña un veciño ou unha veciña que nos alerte diso independentemente da titularidade do vial. En definitiva, estamos de acordo, pero hai tres administracións competentes no que ten que ver ca nosa rede viaria, e neste senso estamos tamén de acordo co que dixo o señor Eduardo Vidal. Por lo tanto, se vostedes teñen a ben admitir este engadido, o noso voto vai ser lóxicamente favorable. Nega. Sí, o noso voto vai ser favorable, e gustaríame aclarar neste punto que tampouco sabemos exactamente, porque, non deu tempo, que temos moitos sitios que limpar. A saída daqui de Vilalba pola circunvalación hacia San Xoán de Alba, eso, non sei se é de Diputación, se é de carretera, de Mopo, se de quen é, pero que temos unha salida que calquera que se meta aí dice eu vou po monte, o sea, porque é que non ves. Entonces, hai outros puntos indo hacia o polígono e por aí, e vas pola beirarrúa e tens que ir apartándote, que non te podes pisar na beirarrúa, porque se van dando silvos na cabeza, non sei,
habrá que insistir aos particulares e seguir dándolle, pero nese punto creo que estamos deixando bastante que desear. O sea, temos que intentar agilizar ese tema. Bueno, contestando un pouco o voceiro do Partido Socialista, nós no seu momento, cando trouxeron esa moción a pleno, votamos a favor e seguimos manténdonos na mesma posición. Todo o que sexa ben para Vilalba, nós vámoslo apoiar e, polo tanto, non temos ningún problema en incorporar o que consideren. Ben, pois entonces, como xa dicía anteriormente, o noso voto iba a ser de todas as maneiras favorable a esta moción, a este acordo plenario, engadíndolle esta circunstancia, pois máis aínda, e decidirlle, pois, bueno, que efectivamente son facer un chamamento a que a Xunta de Galicia por fin se chegue a Vilalba con inversións e facer un pouquiño máis do estrictamente oportuno que ten que facer no tema de subvencións ou que estrictamente lle compete a Vilalba como entidade, que dé un pasiño a frente, que colabora un pouquiño co Concello de Vilalba. Nada máis, gracias por incluir esta situación e a ver se entre todos facemos un pouco de dique para que efectivamente todas as administracións dunha maneira ou doutra se impliquen para que Vilalba vaya a mellor. Vilalba Berta. Simplemente un aspecto que non quería deixar pasar, que ten moito que ver con este debate, digo yo todos os plenos, lembren que temos unha posibilidade de ouro para a vindeira anualidade, como ben dixo o señor Vidal, vostedes teñen fío directo que a Xunta, esa subvención da que outros concellos neste ano 2024 foron xa beneficiarios para a mellora e rexeneración de viais en zonas afectadas pola concentración parcelaria. Temos 3 parroquias no noso concello afectadas por este tipo de planeamento. En este sentido sería ouro para o Concello de Vilalba, ouro para os vecinos e vecinas destas e das outras parroquias, porque quedaría máis dinheiro para facer máis cousas en outras parroquias que puderan ser beneficiarios. Bénega. Xa dixen que iba a ser favorable o noso voto e non vou aportar a mesa. Ben, bueno, eu coincido plenamente co que se expuxo aquí. Eu creo que como goberno, e o digo en todas as sesións plenarias, e como representantes dos veciños de Vilalba, temos que exixir nas mesmas condicións a todas as administracións públicas que teñen pois vías que transcorren por o noso concello, sexa a Deputación, sexa a Xunta de Galicia ou sexa o Estado. Si é verdade que a Deputación Provincial ven de mostrar a súa vontade de colaboración co Concello de Vilalba a través do seu parque móvil que estivo traballando nos nosos viais durante 3 meses, e tamén o Estado manifestou o seu compromiso, pois está agora mesmo arranxando unha vía de servicio que vai a continuación do polígono e chega ata a entrada da pista de Bidueiros en Goiriz, que é unha pista que tamén unha vía de servicio que tiña moito tráfico e que o malo estado no que se atopaba obligaba aos vehículos a ir por unha pista de titularidade municipal, pois provocando que se deteriorase notablemente. E creo tamén que sería benvida a colaboración da Xunta nalgúnas dos seus viais, como se veu de facer en datas recentes na que vai a Lugo. Entón, sexa quen sexa o que manifeste o seu compromiso con Vilalba, benvido sexa, e esperemos que esa sexa a tónica. Gustaríame, eso sí, pedirlle ao voceiro do Partido Socialista que nos diga o literal da proposta que fai para que o secretario poda recoller en acta. Moi ben, o Pleno do Concello de Vilalba exixe á Xunta de Galicia o cumprimento do convenio interadministrativo de colaboración asinado co Concello de Vilalba en data 28 de xullo de 2005 relativo á adecuación e transferencia da titularidade das estradas LU 118, LU 119 e LU 126. Perfecto. Procedemos, por tanto, á votación con esa engádega. Votos a favor. Aprobada por unanimidade. Pasamos, por tanto, aos rogos e preguntas. En primeiro lugar, hai un rogo presentado como moción por o Partido Popular e reconvertido instando a creación dunha comisión informativa sobre asuntos de mobilidade e urbanismo. Ten a palabra o Partido Popular para defender ese rogo. Boas tardes a todos e a todas.
Nada, no día de hoxe traíamos esta moción que poden ver todos os grupos políticos en a que solicitábamos a creación dunha comisión informativa para abordar os diferentes puntos tanto nas áreas de mobilidade como de urbanismo que teñen un pouco das inquedanzas a todos os veciños, non? Estes son puntos un pouco para recalcar, poden ser o novo cambio da Rúa da Pravia, os estudios de mobilidade contradictorios, as aclaracións que poidan ver nos mesmos, a valoración dun estudio na que se planifique o tema dos aparcamentos, varias estrategias, tanto no tráfico urbano como os posibles cambios a nivel urbanismo que poidan afectar o Concello de Vilalba e o seu desenvolvemento nos próximos anos. Entón, creemos que é importante esa creación na que poidamos estar representados os diferentes grupos políticos e que poidamos poñer encima das mesas estas inquedanzas que nos veñen a trasladar os veciños. Nada máis. Partido Socialista. Sí, nosotros, vamos a ver, parecenos interesante sempre que se pide unha comisión, pero tamén hai que dicir que, ademais, é unha cuestión de interpretación, porque o Partido Popular fai valorar. Para valorar non é necesario unha comisión, ainda que nós estamos a dicir, para valorar é unha valoración de carácter político, penso que é mellor un erro na interpretación, pero nós non vamos ter problema ningún sempre que, evidentemente, por parte do noso socio, pois tamén esteña de acordo en facer, como xa falamos, un tema de unha comisión que esteña representados os distintos grupos, pero xa digo, tamén a mellor despois de terminar nesa comisión, se diga aquí o encargado de mobilidade, pois a mellor ampliálo a algunhas cuestións máis que se crean, seguir unha folla de ruta, non unha cuestión pechada, como está dicindo aí o Partido Popular. Por noso lado, se o Concelleiro de Mobilidade está de acordo, pois nosotros estaremos de acordo. BNG. Sí, nos parecenos ben e ha caído que se cree unha comisión, pero un pouco non copiando, pero si dicindo o mesmo que o compañeiro que acaba de falar, creo que non é só o tema centrarse no tema Rúa da Pravia, porque tampouco será eso a alma mater deste asunto, senón hai moitas outras cousas que tratar. En xeral, o plan de mobilidade, tema aparcamentos, hai moitos asuntos, o tema do urbanismo aquí do casco urbano, que, bueno, está como está. Entón, sí nos parece axeitado que se cree esa comisión. Ben, pois agora voulle dar a palabra ao concelleiro para que expoña o seu punto de vista. Ben, eu estou de acordo en parte co que plantexa o Partido Popular, pero noutra parte non. Estou de acordo no que ten que ver coa cuestión da mobilidade, absolutamente de acordo. Estou en desacordo co que ten que ver co urbanismo. Explícome. Cando asumín a responsabilidade de urbanismo, cheguei á conta de algo que os propios técnicos do departamento me advertiron, o absoluto retraso que había no que ten que ver coas licenzas tanto de actividade como de obra. Iso é preocupante en calquera concello, pero para un concello como o de Vilalba, para unha formación política como a nosa que levaba por bandeira a desburocratización de todo o que ten que ver ca administración local, máis falando e escoitando tamén o Consello de outros servizos técnicos municipais, fundamentalmente tamén a Secretaría Municipal, pois decidinme a tomar unha decisión que co paso dos meses resultou dende a humildade absolutamente acertada. É a da supresión, e digo ben supresión, da antiga e ao meu modo de ver, e despois explicarei por que ineficiente Comisión Informativa de Urbanismo. A Comisión Informativa de Urbanismo tiña un problema que eu entendo que todos os que estamos aquí sabemos e que vou explicar para os veciños e veciñas. Cando o técnico ou técnicos municipais informaban, o concelleiro, delegado en materia de urbanismo, asinaba, pero o particular, a empresa, o autónomo, tiña que agardar o tempo que tardara o Concello en convocar esa comisión para ver notificada a resolución. E isto, claro, en números traducíase en que chegamos a un punto de non retorno que era un retraso de 5 meses, e digo ben, porque ainda contrastei hoxe co arquitecto municipal, 5 meses de retraso nas licencias, insisto, tanto de obra como de actividade. A supresión
da Comisión Informativa de Urbanismo, que non afectou absolutamente en nada en termos de transparencia, pois a información que se lle daba aos grupos da oposición e aos veciños se lle sigue dando, aínda que agora de xeito telemático, fixo que puxéramos nin máis nin menos que ao día todas estas licenzas. Fundamental esta cuestión para as empresas, fundamental para os autónomos e para o veciño e veciña de a pé. En este senso, pois, eu mostro-me manifestamente en contra de retomar unha comisión puramente de urbanismo na liña do que tiñamos en anteriores legislaturas. A miña idea, é o que nese momento tamén concordaba co sentir da Secretaría Municipal e do Departamento de Urbanismo, era a súa sustitución por unha comisión de seguimento do Plan Xeral de Ordenación Municipal. En esta liña estamos, espero poder anunciar a súa convocatoria o máis axiña posible. Tivemos, aínda fai pouquiño, novidades, estamos nun punto pois moi ilusionante desta tan necesaria ferramenta, fundamental para a construción da nova Vilalba. En este senso, a miña idea vai seguir sendo esa, non que a antiga Comisión de Urbanismo sexa unha comisión de seguimento do Plan Xeral de Ordenación Municipal, na liña do que defendíamos no programa, e, por suposto, non, como responsable de mobilidade, non teño ningún problema e aquí hoxe me comprometo tamén da man dos nosos socios de goberno á súa vindeira convocatoria. E permítanme con isto remato os concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular unha pequena reflexión, porque, bueno, apuntou o compañeiro Albite e eu creo que todo ben dado de aí, non? Se non se tiveran dado as últimas novidades en relación co cambio de sentido da Rúa da Pravia, eu creo que esta moción reconvertida en rogo non estaría hoxe sendo debatida nesta sesión plenaria. E chámame poderosamente a atención porque Vilalba Aberta e o Partido Popular, dos formacións políticas, bueno, pois entendo bastante diferentes en moitísimas cuestións, levaron un camiño paralelo e basicamente simétrico no que ten que ver ca Rúa da Pravia. Cando na anterior legislatura o Partido Socialista trouxo ese proxecto a pleno, votamos exactamente o mesmo. Isto os veciños e as veciñas deberan sabelo. E no programa levábamos exactamente o mesmo. Ainda lín outro día a redacción literal en cargo dun estudo técnico, un estudo de tráfico relacionado con esta vía. E chámame poderosamente a atención que agora vostedes, non, que levaban no programa exactamente o mesmo que nós, traigan a colación outras cuestións que requerirían dun moito maior investimento e que se mostren en desacordo con, bueno, os criterios que defende este concelleiro e a propietaria de mobilidade. Por lo tanto, encantado de votar a favor, pero simplemente no que ten que ver ca mobilidade, no que ten que ver con urbanismo, en aras do interese ao que antes aludían vostedes, o interese veciñal, eu non concordo. Mais nada é a espera da súa resposta. Ben, dado que se trata de un rogo, pediríalles que señan breves nos debates, sobre todo porque o literal desta moción en ningún caso pide que se faga unha comisión de urbanismo ou uso, senón que se refire a temas que teñen máis que ver con mobilidade. Entendo que esa é... Sí, un minuto. Sí, nada, vou ser moi breve, grazas un pouco a alcaldesa por aclarar un pouco ese tema, como yo crea un pouco confusión, a valoración un pouco que facía o compañero Luis Fernández do tema das valoracións, dos temas informativos, nada, aclarar que hai que se poñen as cousas encima da mesa, que cada grupo político poida sacar as súas valoracións e así entendelas. Respecto ao que comentaba o compañeiro Tino, vai máis alá do tema da Rúa da Pravia, na propia moción, bueno, recollíanse algunhas delas, non? Como poden ser tamén os temas dos aparcamentos e incluso a zonas, a estrategia de ou xestión do tráfico urbano na Praza Santa María, bueno, estrategia de sinalización do acceso ao casco urbano aos aparcamentos, bueno, viña un pouco na propia moción, como eu non sei se lle deu tempo a vela ou demais, non? Pero, bueno, de respecto ao que comentaba Modesto, nada, moi breve, ao mellor non se entendeu moi ben, nós non pedimos unha comisión informativa do tema de valoración de licencias e demais, entendemos que para iso está o equipo de goberno, ten os técnicos municipais, os funcionarios están a levar o seu traballo adiante e sacalo, entendo, coa mellor intención posible e brevedade. Só é máis que nada que un tema non se queda só no tema da Rúa da Pravia, sabemos que a Rúa da Pravia está tendo a falar, pero entendemos esta comisión como un punto máis de que se poñen encima da mesa todas as estrategias que se leven a cabo tanto destas dúas áreas, tanto de mobilidade como urbanismo,
e que se poidan, programar de cara aos vindeiros anos, non? Un exemplo pode ser tanto a mobilidade da Rúa da Pravia, de circulacións de outras vías, a nivel urbanístico as novas ordenanzas da rehabilitación das casas baratas e guidas, non? Entendemos que é un pouco máis eso. E, tamén un pouco por interpretar o que di que as antigas comisións, vemos capaces de que, se houve un novo goberno, poderánse interpretar dunha nova maneira estas comisións informativas. Nada máis. Ben, totalmente de acordo non hai turno a voto, pero se houbera turno a voto, o noso voto sería favorable. Gracias. Ben, pois unha vez debatido este rogo, pasamos ao punto número 12, que son as preguntas formuladas por o Bloque Nacionalista Galego. Sí. Ben, primeira pregunta. O polígono de Sete Pontes non dispón de novas parcelas de uso industrial. Non parece que vayan ser factibles, polo menos nun prazo de 5 ou 10 anos. Como se chegou a esta situación? Quen son os responsables desta falta de previsión? Que medidas se van tomar para solucionar este problema? Tal e como me traslada o Concelleiro de Desenvolvemento Industrial, o Concello está inmerso no proceso de adxudicación directa das 6 parcelas de titularidade municipal adquiridas polo Concello no marco do Plan de Ampliación de Entre Pinares. O Goberno local tomou de novo a iniciativa e fixo logo de que as 2 poxas quedaran desertas ao non cumpriren os interesados coas condicións que se fixaban nas bases reguladoras. No tocante á ampliación, tal e como me traslada o mesmo Concelleiro, o Concello ven de recibir o último informe por parte da Confederación Hidrográfica Miño-Sil acerca da modificación puntual das normas subsidiarias de planeamento no Parque Empresarial Sete Pontes que se está a tramitar en fase de aprobación provisional. No mesmo ponse de manifesto o pronunciamento desfavorable en canto ao destino dos novos caudais de augas residuais derivados do desenvolvemento do planeamento que se informa e dada a implicación técnica e económica que lo supón e unha vez contrastados determinados aspectos técnicos co equipo redactor xunto cos servizos de urbanismo do Concello vense de solicitar unha segunda reunión de traballo co persoal técnico da Confederación co fin de organizar traballo de xeito seguro cara a tan necesaria ampliación do polígono industrial e comercial de Vilalba. Cal foi o custo total de infraestructura necesaria para ver a final da Eurocopa? Se a pregunta se refire a vela aquí en Vilalba na Plaza da Constitución, a resposta é 1.100 euros máis IBE. O custe que tuvo para a retransmisión do partido a outros niveis non o coñecemos. Por que a oficina de turismo leva máis dun mes pechada? Como é posible que na época de maior afluencia de turistas non funcione este servicio? Pois a funcionaria que está contratada para a oficina de turismo está de baixa médica e ese é o motivo polo cal a oficina está cerrada. En que situación se atopa o Pexón? Tal e como me traslada o Concelleiro de Urbanismo, dentro do último pleno, o Concello agarda por un informe sectorial do Ministerio de Transportes. En próximas datas se convocará a Comisión de Seguimento do Plan Xeral e os grupos con representación serán pertinentemente informados das novidades. Vimos observando e advertindo constantemente que non se utiliza o noso idioma nalgúns documentos oficiais, nomeadamente en contratacións, licitacións, etc. Por que a Consellería de Promoción da Lingua non obriga ao cumprimento da legislación vixente ao respecto? Segundo me traslada a Concelleira de Promoción da Lingua, estáse en visos de solucionar este problema. Ten o Concello o pertinente e necesario permiso para o uso publicitario da imaxe de traballadoras e traballadores contratados para o montemento do paseo fluvial e área recreativa da Madalena? Os traballadores foron informados verbalmente dando o seu consentimento para a realización desa fotografía. Cal foi o balance económico e asistencia do FIP 24? Tal e como me traslada a Concelleira de Cultura e tal e como se lles contestou no último o informe existe, son 134 páxinas de informe e a súa redacción está recollida nos pregos. Como xa se lles dixo tamén, poden vostedes solicitalo cando estimen convinte, pois non o fixeron nestes 2 meses. Cales foron as causas que levaron a non recomendar temporalmente o baño na praia fluvial da Madalena? Solucionouse este problema? Ben, pois nesta pregunta hai que informar de varios datos relevantes. O primeiro deles é que
A zona de baño na praia fluvial da Madalena non foi dada de alta como zona de baño hasta este ano 2024 e, por tanto, unha vez se deu de alta como zona de baño e dentro do programa de vigilancia sanitaria das zonas de baño de Galicia, pois establecense unhos controles periódicos que hasta este ano nunca se realizaran e froito deses controles nun primeiro que se realizou o 9 de xullo, son controles que se van a realizar só durante a época estival onde se produce o baño. Este primeiro control que foi realizado o día 9 de xullo por a empresa Traxatec atopáronse pois enterococos intestinais con un valor superior ao aceptable na zona de baño do río da Madalena. Posteriormente, realizouse unha nova analítica por a mesma empresa o día 23 de xullo, dando os valores microbiolóxicos dentro dos límites normales establecidos e procedeuse a quitar os carteles que advertían a non recomendación de bañarse nesta zona e a avisar á poboación de que xa esta zona está apta para o baño. Probablemente en anos anteriores houbo esta mesma problemática, pero como non se realizaban os controis, non o podemos saber. Segue a haber queixas por feridas nos pés provocadas, ao parecer, polo tratamento antideslizante utilizado nas novas piscinas municipais. Estánse a tomar medidas para solucionar este problema? Sí, tomáronse distintas medidas para tomar este problema. En primeiro lugar, foi revisado por os técnicos municipais e por a empresa encargada do control de calidade. Un tratamento normal, antideslizante, que, nalgúns, sobre todo no caso de nenos e da piscina dos máis pequenos, o contacto coa súa pel, que é máis fina, pode provocar determinadas erosións. Tamén foi revisado por os técnicos da empresa que fixo a aplicación deste produto e o resultado dos traballos feitos por todos estes especialistas é que está dentro da normalidade. E en días pasados tivemos tamén unha inspección dos servicios de sanidade da Xunta de Galicia con todos os resultados favorables e, por tanto, é simplemente un tratamento igual que pode pasar na pedra, que pode provocar arañazos, pero quitarlle este tratamento implicaría resbalóns e caídas que poden ter peores consecuencias. Comenzando coas preguntas do Partido Popular. Por que motivo non se celebrou a Feria do Libro ou Vilalé no 2024? Pois como xa se informou aos grupos no momento do debate dos orzamentos para esta anualidade, tanto a renovación do contrato do lixo como a do contrato do Servicio de Axuda no Fogar supuxeron unha suba importante que fixo que houbo que aplicar recortes noutras partidas. Este é o motivo polo que este ano non se puido facer esta feira. Teñen previsto realizar a Feria da Artesanía neste ano 2024? En caso negativo, cal é o motivo? Non é polo mesmo motivo que a anterior. Cantos usuarios asistiron á xornada de portas abertas da piscina? Pois dado que a entrada era libre e ademais entramos de 2 horas, non temos un rexistro das persoas que accederon nestes días. En vista da aprobación do novo contrato do lixo, ten previsto facer algunha suba de impostos aos veciños? En caso afirmativo, cal é a cantidade prevista? A Lei de Residuos, que é a Lei 7/2022, establece no seu artigo 11.3 a obriga das entidades locales de repercutir sobre o xerador dos residuos o custe real dos mesmos, directos ou indirectos, a partir da anualidade 2025. Por elo, todas as administracións locais terán que aplicar esta norma. O que vostedes pretenden con esta pregunta creo que é desinformar e tratar de enganar os veciños. Non é froito do contrato do lixo, vai a pasar en Vilalba, en Meira, en Outeiro de Rei, en Melide e na Pastoriza. Todos os concellos van ter que establecer unha taxa porque así o marca a lei ata cubrir o custe real do servizo. O contrato do lixo está en fase de licitación, o vindeiro día 8 terá lugar a primeira mesa e no momento no que se resolva, veremos cal é o custo real do servicio e veremos tamén como se vai aplicar esta normativa, dado que todos os concellos de Galicia teñen este mesmo problema. Por certo, no custo real do servizo inflúe tamén o canon de Sogama, que a Xunta acaba de subir en máis de 20 euros por tonelada e que tamén vai a supoñer un incremento notable do custo deste servizo. Unha vez máis, observamos que se pecha a biblioteca cando a persoa que traballa ali solicita días de vacacións ou asuntos propios.
Sabendo que é un servicio público que o equipo de goberno debe responder nos horarios e días estipulados, por que non contratan a un sustituto para cubrir os días de peche? Pois hai unha sentencia do Tribunal Supremo de 2019 que proíbe ás administracións públicas a realización de contratos eventuais para cubrir vacacións. A que se debe que a Oficina de Turismo se atope pechada no mes de xullo? Pois xa se contestou nunha pregunta do Bloque Nacionalista Galego, pero é porque a persoa contratada pois está de baixa médica. Dado que quedaron nenos e nenas en lista de agarda no servicio de madrugadores da escola infantil, teñen previsto ampliar as prazas. Que pasará cos nenos e nenas que precisen facer uso deste servicio ao longo do curso e non poidan solicitar esta plaza? Hai unha única persoa que quedou en lista de espera na Escola de Educación Infantil. No resto de centros hai plazas libres e tal e como se recolle no regulamento do servizo, no seu artigo 9, os usuarios ocasionais poderán facer uso do servicio sempre e cando non se cubran todas as plazas. Por tanto, nos centros onde aínda hai plazas libres poderá haber usuarios ocasionais onde todas as plazas están ocupadas. Neste momento non sería posible. Debido a que hai pais e nais que nos trasladan que precisan facer uso do servicio de madrugadores no CEIP de Rachá de Román e no CEIP Monseiva de Moreda, levarás a cabo o servicio de madrugadores nos colexios do rural? Ben, reunímonos coas AMPAs dos dous centros educativos e o que se lles trasladou é que nos manifestasen por escrito as solicitudes de pais e nais para este servicio e que se hai unha demanda suficiente poderase estudiar. Ata o momento non temos ningunha noticia ao respecto. Xa que a alcaldesa lles prometeu aos pais e nais da escoliña a apertura da mesma os 12 meses do ano para a conciliación de vida familiar e laboral, por que motivo agora non quere cumprir o prometido e se escuda en que a empresa adxudicataria só realiza o servicio durante 11 meses máis un mes de obras? Que quere decir eso coa alcaldesa que descoñecía o regulamento á hora da promesa feita ante pais e nais? A alcaldesa, que son eu, reunínme con pais e nais, pero non prometín que a escola fose abrir 12 meses e, por tanto, nin estou incumprindo unha promesa nin me estou escudando en nada. A alcaldesa coñece perfectamente o regulamento, igual que o deben coñecer os concelleiros do Partido Popular, que, por certo, votaron a favor da actual redacción na última sesión plenaria. De feito, hoxe, 1 de agosto, comezaron as obras de instalación do sistema de aire acondicionado e climatización, que é o que se comprometeu a alcaldesa cos pais e nais nesa reunión. Sabe o equipo de goberno por que hai unha valla que dificulta o paso dos peóns na rúa de Rollo dende aí fai máis dun ano e medio? En caso afirmativo, púxose o equipo de goberno en contacto coa Diputación Provincial de Lugo para levar a cabo a retirada da mesma? A resposta é que sí, e que xa se reiterou en distintas ocasións e por distintos medios á Deputación a necesidade de solventar este problema. Existe un regulamento das piscinas descubertas? En caso negativo, en base a que criterio non deixan entrar con flotadores e pelotas? Existe unha normativa interna de uso e nesa normativa recóllese que non se pode entrar con pelotas, flotadores, etc., para non molestar aos outros usuarios. Son coñecedores das feridas que se están ocasionando o chan das piscinas nos pés dos nenos e nenas? En caso afirmativo, teñen previsto poñer solución ao problema? Esta pregunta xa contestei anteriormente e a resposta pois é o que dixen antes, que xa por parte dos servicios técnicos do Concello, por parte da empresa aplicadora, por parte da empresa de control de calidade e tamén por parte da Inspección de Servicios Sanitarios da Xunta se revisou a instalación e o resultado é normal. Existe algunha previsión de arranxo do parque infantil sito no Parque de Rosalía? Sí, tal e como dixen tamén públicamente, pois temos xa un orzamento para este arranxo e en canto teñamos disponibilidade presupuestaria acometerémolo. Por que motivo están as instalacións deportivas da Madalena, campo de fútbol artificial, abertas a todo o público sen ningún tipo de control e permitindo que calquera que entre poida acceder a todo o material que ali se agarda? Non temos constancia de que isto sexa así, falouse ademais en reiteradas ocasións coa empresa encargada da conserxería e si que é verdade que algúns clubes nos teñen chamado porque a instalación non se lles abría en tempo, sinal de que estaba pechada. Cal é a razón
pola que, tendo un convenio de colaboración coa Xunta de Galicia que inclúe o desbroce de vías de titularidade municipal e a contratación de brigadas, tan só se acollen á parte do desbroce e deixan perder a contratación de 10 persoas durante a época estival? Ben, pois o motivo é porque creemos que é unha competencia de medio rural, non é unha competencia dos concellos, e en segundo lugar porque este ano recibimos varias reclamacións da Consellería de Medio Rural requeríndonos que lles devolvamos as anualidades percibidas nos exercicios 2015, 2016 e 2017 das brigadas forestais, e por este motivo non vamos a solicitar esta subvención. Cal foi a causa da contaminación do río Madalena fai uns días? Expliqueino, a causa non a temos, é a primeira vez que se deu de alta como zona de baño a zona da playa fluvial da Madalena, e a partir de aí pois fanse uns controles periódicos e falei con responsables da Consellería e pode deberse incluso pois ao incremento das choivas ou pode haber motivos diversos, a causa en concreto non a temos. Estás a levar a cabo o desbroce de cunetas no rural? Afecta estes traballos o Concello con persoal municipal ou cunha empresa externa? De prestarse por unha empresa externa, canto custou este contrato? Ben, pois a resposta é que se está a facer tanto por persoal municipal como por unha empresa externa de acordo a un contrato que está na plataforma de contratación ao que poden acceder e ver tanto os pliegos como o prezo de adxudicación. Ben, e unha vez rematado este punto, vamos a tratar o punto número 8 que habíamos deixado para o final, que é pois a renuncia de unha concelleira do Partido Popular. O punto é o ditame da Comisión ao Pleno relativo á renuncia dun concelleiro e á toma de posesión do seguinte na lista electoral. Voulle a dar a palabra neste punto pois a concelleira Patricia Teijeiro por se quere pois dedicar unhas palabras á corporación, e dende aquí, pois trasladarlle todo o meu afecto e decirlle que, que para o que necesite, pois calquera dos compañeiros que aquí estamos, pois estaremos sempre á súa disposición, e que foi un placer pois compartir con ela varios anos neste pleno. Bueno, pois moitas gracias polas súas palabras e nada, tamén reiterar o meu agradecemento, tamén, pois foi un placer compartir con vos este ano de legislatura e nada, que vos desexo a todos moita sorte e moitos acertos. Gracias. Non sei se alguén máis, algún compañeiro quere intervir neste punto para decirlle... Moi rapidamente, Patricia, xa xo fixen constar, sabes que nos une unha boa amizade tamén a toda a tua familia, temos orixes comuns, se non volves por aquí, que sexa pa ben, e se volves estaremos encantados de recibirte. Bueno, pois, incidindo un pouco nesto, pois é unha pena, pero é unha decisión persoal e como tal a respetamos e temos que votar, non? É iso que sempre pasa cando renuncia un concelleiro, que lle temos que manifestar o noso permiso para que pois unha decisión que é persoal pois quede ratificada. Entón, votos a favor deste punto. Con este voto a favor non estamos manifestando que queiramos que Patricia se marche, senón que respetamos profundamente a súa decisión. E non habendo máis puntos que tratar na orde do día, pois levantamos a sesión. Grazas.